A Praia da Torre foi o escenario da xuntanza entre o candidato socialista á presidencia da Xunta e as mariscadoras de Rianxo. A presidenta da agrupación AP trasladoulle a difícil situación que atravesa o colectivo, que trala alta mortaldade provocada polas últimas riadas, tan só pode traballar uns 4 ou 5 días ao mes, con topes moi baixos. Nós agora levamos un mes e pico, traballando 4 ou 5 días ao mes, con baixos topes de marisco, andamos a medio de fina e 2 de japonesa. Con todo eso non collemos o cupo aínda dese marisco, non somos capaces de collelo. Vemos moito marisco morto por riba, chamamos a Ribeira, ao delegado, que é o noso representante aquí, e lle dixemos a ver que empezaran xa a mandar a bióloga de zona, a ver para mirar, porque hai unha baixa salinidade. Nós con baixa salinidade non podemos traballar, porque se vamos traballar, matamos o pouco marisco que quede vivo. Aquí mandámonos facer un informe desde a Xunta e a asistencia técnica que temos na cofradía, fíxose fai unha semana e media, máis menos, xa foi enviado o mesmo día o informe, e estamos á espera de que nos manden o biólogo da Xunta para facer o informe definitivo para facer o peche. O normal é que se faga, sábese que hubo unha mortaldade moi grande, porque ve un marisco a playa, xa se foi retirado, e estamos vendo que o marisqueo a pé, o marisqueo a flote, está nas últimas en estes meses. O cierre xa tiña que ser decretado xa o primer día, cando foi a mortaldade tan grande que veu a playa. Ademais de axilizar o decreto de peche e o cobro das axudas motivadas por este paro forzoso, Gómez Besteiro insta a Xunta a desenvolver un plan efectivo de saneamento e rexeneración das rías para poñer freo á caída de produtividade que afecta tanto a Arousa como a Muros Noia. Rapidamente solucionar o problema das axudas que necesitan as mariscadoras agora neste momento, porque é un momento excepcional e puntual, e isto sí que efectivamente é unha situación excepcional, e segundo, correxir todos os desórdenes que de ordinario teñen que estar ordenados, como é a rexeneración da ría e a utilización, e sobre todo que haxa estudios técnicos baseados, lóxicamente, e multifuncionais, porque non é solamente unha cuestión de bioloxía, sino de outro tipo de actuacións para actuar nas rías galegas de forma constante e todos os anos, non solamente cando se producen traxedias.